A Asociación Trabandainas e o Concello de Noia colaboran na organización desta andaina que suporá o punto de partida dun ciclo de 7 rutas por toda Galicia. É un Open de andainas que consta de 7 etapas. A primeira delas vai se celebrar aquí na nosa vila, organizada polo Club Trabandainas en colaboración co Concello. Este é o segundo ano consecutivo que se celebra en Noia e será o próximo domingo, día 16 de febreiro. O percorrido componse de 25 km con dificultade media, aínda que se deseñou unha ruta alternativa de 15 km para todos os públicos. A peculiaridade destas andainas de regularidade reside en que prima o ritmo sobre a velocidade, polo que non gaña sempre o máis rápido, senón o máis regular. Esta proba non está pensada na xente que máis corre, non buscamos velocidade, senón todo o contrario, é apta para todo tipo de xente, xa que a técnica consiste en acadar un ritmo o máis regular posible. Iso quere dicir que se unha persoa analiza o ritmo que esa persoa en cuestión pode dar, tanto nas subidas, baixadas ou terreo chan, e o aplica para todo o percorrido, podémonos atopar coa sorpresa de que unha persoa que chega de último pode ganar a proba. A práctica deportiva irá acompañada da beleza natural da paisaxe, posto que o percorrido aúna as marches dos ríos San Xusto, Vilacova e Traba. Os interesados en apuntarse poden facelo a través da web cronocheck.com. Para poder inscribirse, só é preciso entrar na página de cronocheck.com e optar polo evento Open Andainas de regularidade, 25 ou 15 km. Xa que ofertamos actividades deportivas para todos os gustos e necesidades. A de Noia, 25 km, é competitiva, como tamén recordaba aquí a compañeira, e a de Noia de 15 é popular e máis accesible a todo tipo de camiñantes, incluso nenos, acompañados sempre por os pais. O prezo para andaina longa será de 10 euros para deportistas federados e 13 para non federados. A cota de inscrición na ruta corta é de 6 euros para federados e 9 para non federados.